Non. Non é do meu rollo. Non lle causa ninguna curiosidade saber o que poida contar aí? Non. Non. Me parece que os políticos de hoxendía non son, aínda que os outros foran como foran, eran xente máis culta, que facían uns discursos máis bons, e non os de ahora. Entón, a política agora non quero saber nada. Se o noso presidente Feijó, por exemplo, agora lle dá por escribir un libro, a vostede interesaría lle saber así menos, algún... Menos, menos. Non, non leería ese libro porque non me llama la atención ni su vida privada ni nada. Simplemente lo que me interesa de él es que siga haciendo su trabajo hasta el final y eso. No, claro que si interesa como presidente, claro que interesa, después como político también, como fin que está en activo, por lo tanto siempre hay algo que me podría interesar, no sé bien decir o qué, porque tenía que leerlo, pero sí conocer más cosas, claro, de él, como de otro político cualquiera también, más na intimidad, cuando se ponen a hablar así de una manera distinguida, ¿no? Que no está en el Parlamento, ¿vale? De esa forma. Enriquece más a persona, enriquece o para criticarlo o para alabarla, según, claro, ¿no? Pero sí, más sí. Xa que son personaxes públicos, e claro, pois tamén que se coñecen un pouco máis cando andan en zapatillas, por acaso. Non podo opinar porque como non coñezo o contido do libro e non me fío tanto do que din os medios, pois non vou opinar sobre o feito de que escriba un libro. Un presidente en activo sí que me chamou un pouco a atención, pero por que non? A mí pareceme unha cousa que é desconcertante por unha parte, porque está facendo unha labor política e que agora pois atope esa faceta de escritor. Non parece unha cousa moi compatible, e menos falando do que fala no libro, pero tamén interesante porque dá que ver sobre a súa personalidade, de que eu penso que por unha parte quere chamar a atención, que é o que fixo na maior parte da súa candidatura, pero bueno, tamén é unha forma de ver como podría ser como presidente se está elixido nas próximas eleccións. Entón, bueno, unha parte negativa, pero outra tamén darnos información sobre como é. Que tamén entendes máis como é tamén a vida do político, que moitas veces queda como unha figura un pouco despersonalizada, non ten nada de humanidade en certos momentos.